Gracias, presidenta. A verdade, señor Fajardo, é que é absolutamente abraiante escoitar a visión que ten vostede de a comunidade na que vive, esa visión catastrofista e alarmista que o único que persigue, evidentemente, non é amosar a realidade da nosa comunidade ao resto do país, sino desgastar a este goberno, porque eu podo garantir que evidentemente non escoitará de min decir que Galicia vai ben, pero que sí lle podo afirmar é que Galicia vai moitísimo mellor que a maioría das comunidades no noso país. E iso é así, precisamente froito das políticas que se están a desenvolver desde a Xunta de Galicia, donde todo o goberno traballa a reo para reducir as cifras de desemprego e mesmo tamén, evidentemente, para conseguir que os efectos da crisis non recaian sobre os máis feibles. E iso é algo que se reflicte non só nas nosas políticas, sino mesmo tamén no orzamento da Xunta de Galicia. Orzamento que, como vostede debería de coñecer, xa 3 de cada 4 euros están destinados exclusivamente ás políticas sociais, é dicir, o 77% do orzamento de esta Xunta de Galicia, un orzamento con un 25% menos de o que había no ano 2009, o 77% está destinado ás políticas sociais. E evidentemente, as políticas de inclusión social teñen un apartado moi importante, tan importante como que neste presuposto hai un incremento dun 40%, un incremento na renta de integración social ata chegar a 32,7 millóns de euros, é dicir, 9 millóns de euros máis, e ademais é unha partida que é ampliable e, polo tanto, non haberá ningún señor que, como vostede está a intentar trasladar, ningún galego, ninguna galega, que estean a pasar fame na nosa comunidade. E, evidentemente, lo que non vai a estar tampouco é que para iso estamos a respostar e dando tamén outro incremento de 2,6 millóns de euros a renta de integración social para poder cubrir precisamente esas necesidades. Ademais de incrementar un 50% as axudas de emerxencia social e, ademais, tamén de presentar hoxe ás entidades sociais, iniciativas sociais, todas as axudas que teñen a súa disposición para traballar co colectivo que peor o está a pasar co colectivo máis vulnerable. Presentamos unha nova orden ca máxima eficiencia para favorecer a eficiencia e ofrecer todas as facilidades ás entidades que como héroes anónimos están a traballar ca exclusividade que evidentemente teñen máis fácil agora o seu proceso de solicitude e polo tanto tamén teñen máis fácil o proceso de acceder á axuda de 2,9 millóns de euros que é o mismo presuposto que había o ano anterior. Ademais de camiñar tamén de cara a unha nova legislación, unha nova lei de inclusión social que se inicia agora a súa tramitación aquí neste Parlamento e que non pretende outra cosa que evitar a cronicidade da situación de exclusión social e, sobre todo, encaminhar a toda a xente hacia o emprego. E tamén, por suposto, traballar, como estamos a facer xa, no Plan Galego de Inclusión Social, un plan no que recolleremos todas as orientacións da Unión Europea en materia de inclusión social e outras actividades.